Perigo. Hoxe imos coñecer a iniciativa do Concello de Verea para combater a falta de transporte no medio rural. De que se trata? Do taxi gratuito de Mónica. Chegamos ata Verea para acompañar nunha xornada diaria a Mónica da Pía, taxista gratuita que transporta a persoas maiores para citas médicas e trámites imprescindibles. Mónica, imos alá? Venga, arrancamos. Arrancamos. Mónica, ti exerces un servizo municipal buscando e transportando a xente maior, non? Sí, os lunes, martes, mércores e venres, 2 días temos unha zona, outros 2 días temos a outra zona, para xente que este empadronada, teña 65 anos ou unha minusvalía. No caso de Ramona, que imos la recoller agora mesmo, 93 anos, que faría sin ti, penso eu. Ai, bueno, ela é un amor, sabes, merece, porque é cariñosa, tú se lle dis unha hora para ela sempre lle está ben, a verdad que sí, a ver, estar soliños, entonces a veces por mira, pues vamos ao recorrido, pues en vez de deixala primeiro, pues deixala de última e así bota máis tempo contigo. Bueno, pues ahora vamos recoller a Ramona, que mira, xa nos está esperando. Hola, Ramona. Miña nena. Vamos allá. Que faría eu se non fora esta miña nena? Boas, Ramona, montamos con ela. Claro que si é logo, que non ten máis remedio, que senón eu con este bastón... Non chegamos lonxe, non? Non. Entón, cando queres ir a unha cita médica ou facer algún trámite, como fas? Bueno, chamo a Mónica. Afortunadamente teño aquí de frente. Pero aunque non sea así, teño o teléfono dela, ela aténdeme rapidamente, venme buscar, axúdame, que senón eu se non fora así non podo. Que tal se vai aquí, Ramona? Caramba, vaya, de maravilla. Sí. Axúdavos moito, Mónica. Pois se non fora ele, eu non sei que iba a ser de nosos vellos. Porque ela, parte de que cumple coa obligación dela, faino con moito cariño. Mónica, por suposto tamén os ves buscar ao centro de día. Claro, cando necesitan ir ao centro de salud así, pues ves, búscalos, lévalos ao centro de salud e volvelos traer aquí. É moi práctico, non? Moi útil. Hombre, non vai ser práctico, nós non podemos camiñar, non podemos ir. Polo menos que temos que nos leve o médico ou onde temos que ir. É unha sorte ter a Mónica logo. Hombre, como non é ter, valnos a vida, non fallamos. Ven por Mónica, ven polo Concello de Verea, ven por esta iniciativa, dende logo, porque non só que lle faga o servizo de levalos, senón que decían que o facía con cariño, notábase? Sí, e ao final tamén é unha compañía. Moitas destas persoas están soas e sós, ven a Mónica casi todos os días, botan unha laretada e máis non ves e como está moi dicía ben. que levaba hasta o final do recorrido todo, pois é unha compañía. Que estamos a nada desto, Dis por idade. Claro, estamos a nada de que nos veña un... E que cada vez as familias son máis pequenas e cada vez nos imos ver máis sós, Sí. E as familias, a ver, as familias máis pequenas, a ver, cada vez hai máis xente sola, que non tes, esta xente está sola. Bueno, que como decía Ricardo, tamén é unha maneira un pouco de socializar ou de invitar a iso, porque ao mellor hai persoas como esta amiga que nos contaba, eu con este caxato xa nin sairía da casa, pero así anímase a facer pois as súas citas médicas e entendo que ao mellor outros plans, e tamén no traxecto pois vai falando coa propia Mónica, que tamén axuda a socializar. E ademais despois que lle sae gratuito para esas persoas, porque imaginadevos se esta persoa ten que ir ao médico cada semana e ten que pagar un taxi coas distancias que hai no rural, sería carísimo para esa persoa, non o podría asumir, así que a min parece moi ben, ademais víaselle a esta muller que estaba feliz. É máis mira para aí, como, o sea, que acompaña, que leva hasta dentro, con mellor o taxi deixaríate na porta. E que é unha cousa, que hai moita xente que está soa, que non nos colleu, son unha soidade terrible, esa non escolleu. Outra cousa que ti queiras estar sola. Hai moita xente que quere independencia, e o mellor non pode conducir, e isto valelle para que poida ser unha persoa independente. Sí, é verdade. De verdade que sí, pois aplaudimos esta iniciativa do Concello de Verea dende logo.